A Santo André de Teixido vai de morto que non foi de vivo. Esa é a crenza de que acode a este santuario situado na Serra da Capelada, que ademais é centro de peregrinación desde tempos antigos. A este lugar se debe peregrinar polo menos unha vez na vida. Senón, os fiéis terán que facelo despois de mortos, pero na forma de animais ou insectos, e mesmo como pequenas pedras. Porque aquí, desde hai séculos, créese que as almas viaxan cara ao máis aló. Porque este santuario está vinculado á morte, a unhos ritos precristianos, en que aquí parece ser que había pois unha especie de renacimento espiritual, de encontro cos antepasados, de paso a máis alá. San Andrés de Teixido, digamos que é o final dun camiño, igual que Santiago de Compostela a partir do século VIII, isto tradicionalmente era o camiño que recorría o sol, viña a morrer aquí. Fixaivos que estamos no fin do mundo. Hoxe para nosotros hoxe pode ser isto un sitio turístico máis ou menos bonito, con os paisaxes máis ou menos atractivos, pero para os nosos antepasados isto tiña unha carga psicolóxica e sagrada tremenda, porque é o fin do mundo. Para os nosos antepasados o mundo non era redondo, o mundo era chao. Era chao e acababas aquí. Polo tanto, neste era o fin do mundo. Incluso na tradición clásica, na Odisea hai un episodio que pode referirse tranquilamente a San Andrés de Teixido, que nos fala cando morren os pretendentes de Penélope. Parece ser que dice o autor que fan o viaxe do sol hasta o ocaso, embárcanse no ocaso hacia a Illa dos Mortos, que parece ser que pode ser Irlanda, porque hai unha zona de Irlanda onde hai moitos monumentos funerarios á beira do mar, e creían que era un sitio físico, evidentemente, e que era a donde peregrinaban as almas. Polo tanto, claro, a San Andrés de Teixido ven de morto que non foi de vivo. Ou morto ou vivo tes que pasar por aquí, porque esta era a frontera, onde se embarcaban as almas para o máis alá. A peregrinación a Santo André de Teixido foi instaurada a finais do século XII polos cabaleiros da Orde de Malta. Tense constancia documental desde o ano 1392, cando os monxes da Orde do Amorne mostraron unha extraña devoción por este templo e a súa contorna. Aquí veñen miles e miles de persoas, de todo o mundo. Desde América, todas as semanas ven xente da América, esta semana pasada houve xente do Canadá, xente da Argentina, xente de Estados Unidos, veñen con moita frecuencia, xente de toda Europa, incluso protestantes, xente de Escocia, que é o patrón de Escocia San Andrés, además veñen aquí con moito cariño e rezan con moita devoción. No interior do templo pódense ver bonecos de cera, cos que os devotos agradecen as curacións realizadas polo santo, e tamén pequenos barcos de madeira por aqueles que se salvaron dun naufraxio. Son testemunhas de que obrouse o milagre. Neste santuario a peregrinación cobra un sentido especial, porque di a tradición que non hai que tratar mal nin os pequenos animaliños que se atopan no camiño, nen tampouco as pedras, porque tanto os animaliños como as pedras poden conter no seu interior as almas dos defuntos ou de algún defunto que non peregrinou a San Andrés de Teixido en vida. De feito, o peregrino fará unha boa acción se recolle algunhas das pedriñas e as achega ao santuario de San Andrés de Teixido, e desta forma a alma de algún defunto que non chegou, que non peregrinou a San Andrés en vida, o fará logo de morto. San Andrés ten uns amilladoiros impresionantes, non? De feito, no meu despacho, no Concello de Narón, teño unha foto de Tom O'Neill, o director de National, sobre un amilladoiro inmenso que hai en San Andrés de Teixido, que debe ter 2 millóns de pedras. Cada pedra foi portada por un peregrino, non? Son antiquísimos, e hai moitos deles, se conservan moitos, pero tamén moitos foron desfeitos porque a pedra se empregaba para a construcción. Un día, Martín Almagro, o anticuario perpetuo da Real Academia de Historia, un amigo meu, desplegou un mapa diante de min e díxeme: André, mira, estes son os sitios onde están os amilladoiros en toda España, e mira que marcan o Camiño de Santiago. O sea, eso quería decir que o Camiño de Santiago era anterior ao cristianismo, non?
A xente pensa que as pedras que se levan ao amilladoiro é unha forma de peregrinar. As ánimas no mundo celta poden externarse, poden meterse en casi calquera cousa, en un animal, pero tamén poden meterse nunha pedra, non? Entón, unha forma de facer a peregrinación é co difunto posto dentro da pedra. Había que levalo a escoitar misa e depois as deixaban nos amilladoiros. Outras veces a xente pensaba que non facía falta escoitar a misa, e simplemente cando xa había o mosteiro, chegaba ao amilladoiro, deixaba a pedra ali. Cando lle preguntaban por que facían isto, eles respostaban: porque o día do fin do mundo as pedras van falar de que eu estiven aquí, que fixen a peregrinación. Eso forma parte da nosa cultura galega profunda e tamén da nosa religiosidade. Estamos falando, sobre todo fixaivos, que estamos falando de miles de anos antes da chegada do cristianismo, e aquí hai o sentido da trascendencia. É dicir, o home, a muller non somos como unha vaca ou como un coche ou como un animal, senón que nos dividimos nunha realidade material e unha realidade espiritual. E esa realidade espiritual ten que facer un viaxe. Pois esa intuición había en Galicia, é unha cousa fabulosa, olle, fantástica. Estamos falando, como vos digo, pois do tempo en que aquí estaban os celtas e toda esa xente. Ainda non chegaran aquí os primeiros cristianos. Os povos do norte de Europa que chegaron a Galicia deixaron crenzas como identificación do máis aló coa illa da eterna mocidade. Estaban convencidos de que ese paraíso atopábase no extremo occidental do mundo, no Fisterra, ao noroeste da Península Ibérica, onde terminaba a terra coñecida. Ata ali viaxaban as almas dos mortos en forma de estrelas fugaces, seguindo o camiño marcado pola Vía Láctea. Toda a Europa Atlántica existen unha serie de santuarios con barcas, santos e barcos de pedra. O cristianismo os vai retomar e os vai convertir en santos, pero veñen do mundo pagano, do mundo da antigüedade, non? Que significa esta barca de pedra? Por que é de pedra a barca? A barca é de pedra porque nas mans de Deus a barca de pedra é a que mellor flota. En a antigüedade ten que ver co sol, a xente seguía o curso do sol. O curso do sol, esta terra é a vida. A vida nace, xa vamos seguindo o sol vai morrer no Atlántico, no mar. A terra está chea de vida, todo vive aquí, pero chega un momento en que a vida se interrompe aquí, está o mar é a morte o mesmo, non hai nada, non existe absolutamente nada. Entón, hai algo máis? Si hai, porque o sol vai ao mar, o sol é lume, non se pode mollar, ten que meterse nunha barca e o sol vai entrar por outro, vai sair outra vez, vai resucitar de novo. Entón, se eu sigo, se eu fago o camiño, tanto de Santiago, camiño de Fisterra, como o camiño deste Fisterra, que é o Cabo Prior, vou chegar aquí, me vou encontrar co mar, pero o sol se vai ir a outro lado, entón que vai pasar? Non te preocupes, que todas as areas, todas estas praias nosas, señan de roca, señan de area, chámanse areas do paraíso. E cando chegues aquí ao mar, chegue a alma, vais encontrar cunha barca de pedra, vais subir na barca de pedra, e a barca de pedra vai seguir o curso do sol e o vai levar ao alén. Vai conducir os difuntos a outro mundo, a ese lugar máxico, ¿no? A esa illa, que é unha illa bicuda no alto dunha montaña, que teñen moitísimos nomes, Iña de Cristal, calquera illa do Atlántico, esa illa, chamase Avalon, chamase a Illa das Mulleres, chamase o Tirnanog, ten moitísimos nomes, ¿no? É un paraíso luminoso, onde chegan todos os seres vivos, e curiosamente os galegos chamanlle Veróbriga, e o Deus que acolle os difuntos con os brazos abertos chamanlle, na illa de Tambo, por exemplo, Bestio Alonieco, ¿no? Que significa hospedero alimentador. Os galegos chamanlle outro mundo alén, un sitio onde se come moi ben. Pero para chegar a ese sitio e comer ben, hai que cruzar o mar en esa barca de pedra. E se en Galicia hai unha tradición que está por encima de todas, esa é a da Santa Compaña, que aquí se interna mar adentro, como un escuro cortexo fúnebre que leva as almas dos defuntos ata as illas máis aló do mar. En Galicia, sobre todo na costa, existe a tradición recurrente, cando analizamos a mitoloxía e as lendas, de que a Santa Compaña sempre se desplaza dende un punto interior, ¿no?, cara á costa, e dende aquí cara ás illas que se atopan no Atlántico. Ben sexa a illa da Toxa, a illa do Grove cando foi illa, ben sexa cara a Sons, non? Sempre
según en que diferentes zonas estemos da costa, fálase non dese desplazamento, desa procesión des ánimas, que a veces parte do cemiterio vello ou de algún emplazamento da parroquia, e unha vez que chega a costa, o lin de Comar, dende aí parte por riba das augas cara a estas illas, non? Unha procesión normalmente en forma de luminarias, que é o que ven os mariñeiros, non? A diferencia de outras descripcións que temos da compañía, do acompañamento, no caso destas procesións na costa de almas en pena son luces que van por riba das augas e de aí se desplazan ás illas. Entón, temos como esa reminiscencia, esa idea, non, de que unha vez morto, pois as almas deben peregrinar cara a unhas illas situadas no mar, como a illa como metáfora do máis alá. Pois todas estas lendas, non, nos levan a pensar na supervivencia de antigas crenzas, obviamente precristianas, que situarían o paraíso en algún lugar frente ás nosas costas, alá onde morre o sol, posiblemente en algunha illa mítica, non? Estamos falando de xeografías míticas ou xeografías do máis alá, pero en todo caso que perduran no noso folclore hasta tal punto de que incluso en expresión lembro unha persona xa maior, 90 e pico anos, un ano antes de morrer, era de unha zona interior de Lugo, da Terra Chá, neste caso de Xermade, que me dixo: xa teño varios avisos dunha barca esperando por mí, non? De onde ven estas crenzas nunha barca que te leva unha vez que faleces? Pois posiblemente dun sustrato cultural anterior á chegada do cristianismo. Polo tanto, a costa sempre foi un límite, un limes, un porto de partida cara ao máis alá, e de feito determinados santuarios da nosa xeografía están marcando precisamente eses puntos. Por exemplo, San Andrés de Teixido, un dos máis famosos, onde, según a tradición, hai que peregrinar de vivo, porque senón de morto, pois peregrinarás alá. Por que? Porque dende alá se parte cara ao máis alá. No pasado, o camiño espiritual cara ao máis aló era indicado polas tumbas megalíticas. Desde Oriente Medio a Italia, Hispania, Galia, Gran Bretaña e Irlanda. Esta senda, que unía o Mediterráneo ao Atlántico, serviu para que entrasen en contacto diversos povos da antigüidade. Polo tanto, estas construcións non serían só tumbas, porque, segundo as crenzas destes povos, cumprían a función de portas cara a un máis aló, un lugar descoñecido que se situaba en metade do mar. Esta idea destes santuarios situados na costa, non? Marcando este limes, esta fronteira frente ao máis alá, como é San Andrés de Teixido, non é algo exclusivamente Galicia, sino que entronca todo con un contexto, un área cultural atlántico, e que nos fai retrotraernos incluso na historia ata momentos da idade do ferro, onde existen determinados asentamentos que poderían ter relación con estes lugares de porto ou de porta de acceso máis alá. A maxia de Santo André de Teixido non é únicamente por ser unha porta para as almas que buscan descanso. O santo tamén ten fama de sandar, de milagreiro, de curar diferentes males. Desde un tempo inmemorial aquí hai romería, hai muchísima xente. Está vinculado, xa falando da chegada das primeiras comunidades cristianas, sigue o santuario vinculado ao mundo da morte, do paso da morte á vida, da vida á morte, e iso recórdanolo, pois non hai arqueoloxía, nin hai documentación, como vos digo, pero hai un ataúd colgado, que ustedes xa grabado, aí na parede do Evanxelio da Igrexa, que nos está falando dese entronque do santuario de San Andrés de Teixido co mundo da morte, do renacimento espiritual, do encontro cos antepasados, da vinculación con eles e, sobre todo, dese paso ao máis alá que se daba aquí en San Andrés de Teixido. Ese en concreto, ese ataúd, según información reciente que tuven, é dunha neniña que estaba en peligro de morte, unha nena que tuvo unha meninxitis, e fixeron a ofrenda de que esa neniña non morría, xa lle tiñan a caixiña comprada. Se salvaba por un milagro de Dios a de San Andrés de Teixido, habíanlle traer a caixiña para aquí. E salvouse. E ainda vive. E ven todos os anos recordar que estaba cun pé aquí e outro aló. Gracias a San Andrés de Teixido, pois salvouse. Ten aí a súa caixiña. É a única que quedou.
Pa a xente que peregrinaba aquí non era nada macabro, senón que nos recordaba pois que San Andrés era abogoso contra a morte inminente, con accidentes, operacións peligrosas no quirófano, todas as historias. E a xente sigue vindo cargar as pilas a San Andrés de Teixido. Aquí hai unhas eucaristías moi emotivas, ven xente moi enferma, tomar o santo, que hai o rito de poñer o santo, en que se dá a bendición cunha reliquia do santiño, e xente que marcha confortada. Aquí carganse as pilas. Eu moitas veces poño o exemplo do cargador, que carga, según carga o móvil, aquí vimos a cargar as pilas. De verdade, a xente sale cunha sensación favorable, contenta, marchan contentos para a casa de San Andrés de Teixido, e eu quedo moi contento tamén. As fontes que están xunto aos santuarios sempre se consideran que teñen propiedades especialmente boas ou milagrosas, precisamente pola súa cercanía a un lugar santo. No caso de San Andrés de Teixido non é unha excepción, sino que todavía ten aínda máis propiedades e máis características que segundo a día tradición. Unha delas é que é capaz de predecir se un desexo ou unha petición se vai cumprir. Para iso é necesario unha miguiña de pan e botala na fonte. Segundo, se se afunde ou se permanece na superficie, o desexo non vai ser cumprido ou sí. Outra das propiedades está relacionada con panos e curación de lugares, especialmente enfermidades de pel, como tantas e tantas outras fontes de toda Galicia. Hai que mollar o pano e pasalo pola zona afectada. Despois o rito se completa deixando secar o pano e di a tradición que cando este pano seca, a enfermidade estará curada. Aquí ven moita xente enferma. Ven moita xente que ven encomendarse a San Andrés porque non lle deron solución os médicos, nin ten remedio. Eu moitas veces incluso me fan chorar porque ven a xente completamente desarmada, ven moita xente enferma de cáncer. Xente que cho dice, que cho explica, que verbalmente che dice, teño cáncer. É dicir, veño buscar remedio, veño a ver se San Andrés me dá a forza suficiente para enfrentarme ao que teño, rezamos aquí xuntos. Eu acabo chorando ás veces e vou meter aí dentro porque me afecta moito, porque todo o mundo lle temos medo a eso, é algo que nos toca a fibra, e a xente ven con unha fe tremenda. Eu cando me dicen que España é un país laico, eu ríome a carcajadas, porque isto non é un país laico, é dicir, non sei, será un ente que teñen os políticos aí montado, pero é que o galego somos, na nosa gran maioría, profundamente creyentes, e buscamos a Deus, e buscamos, sobre todo, claro, cando nos apertan o rabo máis aínda, porque é cando nos vemos realmente tal e como somos. E esa imaxe que temos de nós mesmos como superhome e a supermuller vaise toda abaixo. Naufraga. Vimos a San Andrés, igual que vimos a outras iglesias e outros santuarios, a buscar razón tamén da nosa vida estando enfermos. É dicir, a miña vida ainda así a todo ten sentido, pero veño buscar curación. É dicir, San Andrés, Señor, axúdame. Eu moitas veces rezo, sobre todo ao rito de poñer o santo coa xente, cunha fe profunda, é dicir, mira, Dios está che axudando, dunha maneira ou doutra. Porque unhas veces curamos, outras non, pero non che quepa dúda que vas levar a forza suficiente para enfrentarte a non vir de abaixo, porque iso necesitámoslo todos. Abandonamos o santuario de Santo André coa sensación de que aínda oculta innumerables misterios que se agochan entre as súas milenarias e extrañas tradicións, con enigmas que conectan coa historia máis antiga de Europa, cos inicios da civilización occidental e co camiño máxico de Santiago, unha senda espiritual que antes foi pagá, unha senda que serviu para unir e crear lazos espirituais entre os povos do vello continente.